Boas estresadas. Esta semana, no noso diccionario, toca a palabra que comeza coa letra H, de ime. Sí, ime, que segundo a Real Academia Galega é a membrana que cerra parcialmente o orificio vaginal na muller virxe. Como? Stop, stop. Imos respirar Juan Momen. Membrana que cerra parcialmente o orificio da vaxina? Sí. Bueno, ata aquí podemos estar de acordo. Carra! Pero, de verdad, muller virxe, que estamos no século XXI, Primeiro, sí, é unha membrana ca que nacen as persoas que teñen vaxina e que ten un propósito. Evitar infeccións na vaxina, posto que teñen a uretra moi cerca. Corten! Creo que o GPS me levou por mal camiño porque me acabo de perder. Entón, que ten que ver? Se as persoas tiveron relacións sexuales con penetración ou introducir algo na vaxina con isto? É como se tuviéramos un filtro transparente na vaxina e clac, cando introducimos algo, pum, ala, desaparece? Non, iso non é así. É unha membrana flexible que se adapta e, de feito, ten diferentes formas. Pode estar totalmente aberta, pode ter buratos, así, algo así como un queixo de gruyere. Pero a historia é que non desaparece, simplemente se amolda, cambia de forma. E non, non sirve para saber se unha persoa con vaxina tivo relacións sexuais ou non. Isto é un mito que sirve para saber controlada a sexualidade da muller en todas as épocas hasta a actualidade, e que non tiveran relacións sexuais antes de casarse. Tampouco é a matanza de Texas, Que si sangras, tampouco vas encher a cama de sangre. E ata aquí o vídeo de hoxe, esperamos que vos gustase e vémonos a semana siguiente ca próxima letra do abecedario. Chao!